Moitas gracias, señor presidente. A ver se me dá tempo a contestar polo menos 4 ou 5 cousas. Miren, vostedes son responsables deste caos. Sí, sí. É dicir, se desde o ano 92 hasta de agora, en vez de diminuir a repoboación por eucaliptos pagada como vostedes facían naquela altura, vostedes levan gobernando aquí 30 e moitísimos anos, xa non contos do franquismo. Claro, claro. No. Señamos serios. Se vostedes, se ese plan non se cumpriu e se duplicaron as hectáreas de eucalipto, vostedes son os fracasados. E resulta que agora queren nos colar que este novo Consello Forestal que faga un plan. Por certo, o Consello Forestal cantos decenios leva sin renovarse? Cantos decenios leva sin renovarse e sin contemplar a realidade representativa no monte e os intereses no monte? Vostedes, é dicir, primeiro implementan a plantación de eucalipto, crean un sector dependente do eucalipto, das industrias que transforman o eucalipto, e agora veñen a que drásticamente, nós non falamos de medidas drásticas, porque eso supoñería un grande fracaso social, e supoñería un grande revulsivo social que non estamos dispostos a afrontar. Non falo do BNG, falo da Cámara, é dicir, do país galego. Falamos de medidas paulatinas, serias, conscientes, e ustedes non están de acordo. Non, vostedes o que queren é seguir implementando a plantación de eucalipto. Eu vou ter eucaliptos hasta nas macetas das casas. Négome. Claro, négome. O nítens, todos sabemos que os estudios científicos páganse convenientemente, suxírense. E sempre hai doctores universitarios capaces de asinar informes favorables a uso ou a outros. Isto é así. Entón, señamos serios, vostedes e máis nós vemos este país diariamente e vemos unha paisaxe verde oliva que tira para atrás, que farta hasta o menos. Vamos a ver, Lugo e Ourense, o grande problema que ten é que o seu clima non sirve para outro eucalipto como non señor Nítens, e entonces agora os seus alcaldes, e posiblemente algún dos nosos se plantee, Concho, é que dá cartos. Non hai alternativa, creemos unha alternativa e paulatinamente vayamos sustituindo e señamos sensatos. Poñamos este país de bandeira, con madeiras nobles, con madeiras que rentan para o futuro, con capital para os nosos netos, con todo eso que vostedes e nós sabemos que é posible. E repito, a Consellería do denostado bipartito foi capaz de demostrar que era posible. Despois da presentación de fincas que estaban inutilizadas por bancos que non funcionaban, ao día seguinte estaban colapsados os teléfonos de bancos de terras e estaban colapsados os teléfonos da Susfor. Señamos sensatos, este país é sensato. Os paisanos da aldea non son ignorantes, somos sensatos. E sabemos o que nos convén. Cando hai unha dirección política, cando hai unha dirección decidida, valente e innovadora e que fala de futuro. O que estamos cansados é que nos falen dun pasado negro, azul. Gracias, señor Rivas.